É que unha cousa é o fuso horario e outra cousa é os horarios laborais dos españois, que non teñen nada que ver. Quero dicir, podemos cambiar o fuso e seguir saindo de traballar ás 9 da noite, que é o principal problema que temos para conciliar. Son cousas diferentes, non? Efectivamente, diante de nada, vas me permitir que lle dé os parabéns a Uxía. Que traballo tan extraordinario, que gran equipo tes. Tivo aí persoas que lle explicaron moi ben as cousas, máis como claro, auga. adoitades facer. Os horarios son a maneira na cal as persoas repartimos a nosa actividade ao longo do día. E marca unhas horas de inicio e unhas horas de final e uns intervalos. É o reparto deses intervalos. Por lo tanto, cambiar o fuso para diante ou para atrás non vai a cambiar nada. A persoa que sexa unha explotada laboral e que ansíe cambiar de vida, non vai cambiar de vida por cambiar de fuso horario. Se unha persoa traballa 10 horas, non vai a traballar menos horas por cambiar de fuso horario. A famosa xornada única. Oye, pódese poñer xornada única sin cambiar o fuso. Se alguén quere cambiar os seus horarios, que cambie os horarios, que se senten pois, os asentes sociais, patronais, sindicatos, o goberno, e que cambien os horarios, pero o fuso non ten nada que ver nisto. Que é isto que traes aquí, Jorge? Pois isto é basicamente o que dicía Uxía, o que pasa que ao contalo ela tamén, pois a case sobre, non? Imaginemos, claro, imaginemos que unha persoa pois ten un horario comercial pois de 10 a 2 e de 4 a 8, vale? Entón, bueno, pois pode dicir que ten unha vida horrible, que sale moi tarde, e poñámonos un día no cal pois, o sol se poña cando ele está cerrando a persiana ás 20 horas. Entón, dinlle, bueno, mira, vamos a cambiar o fuso. Entón, cambian o fuso, e claro, ao cambiar o fuso, o sol vai se poñer ás 19 horas. El cerra a persiana, e cando o cerra, di, ostra, é de noite. Pero, tranquilo, que chimos a tamén facer que salas unha hora antes. Entón, facer que salas unha hora antes, quere dicir que che van a facer isto. De 9 a 13 horas e de 15 a 19 horas. E cando saia pola porta cerre, queda igual. Sigue pasando exactamente o mesmo. Non cambiou a súa vida en absoluto, non? Claro, de todos os xeitos, Jorge, ten sentido que teñamos a mesma hora en Galicia e en Cataluña, porque sí que hai moita diferencia, evidente, dunha hora casi. Ten sentido? É un problema distinto. España é un país que abrangue 13 graus do arco da esfera que é a Terra. Por lo tanto, isto implica casi unha hora. O sea, que está en un fuso e pico, ocupa, digamos, bueno, non? ocupa máis ou menos un fuso, pero claro, eu creo que o horario é unha cousa que coordina as persoas, non? Ata o século XIX, cada persoa no mundo tiña a súa propia hora, que era o sol. O reloxo é un invento do século XX, de finais do século XX. Bueno, reloxo, o invento non. Claro, pero que o reloj... Creo que se relaciona ca expansión de ferrocarril, non? Que tiñan que ter unha hora, unha convención para que as cousas... Os nosos sometementos aos reloxos, non? O noso sometemento aos reloxos é unha cousa relativamente moderna. Ata o século XIX, a xente iba polo sol e un señor de Carnota tiña un horario distinto dun señor de Girona. Bueno, pois queremos volver ao século XIX? Pois vale. Pero é que agora é coordinación entre persoas. Entón, eu son dos que sostén que España ten que ter un horario coordinado, único, e tamén único con Europa. E, de feito, xa se ve tamén, polo gráfico este que poñemos, que a liña que separa os amenceres, que é a zona do ano, sobre todo no inverno, que determina o inicio da actividade humana, está sincronizado, non? Empeza primeiro un eixo que sería Múnich, Milán, Barcelona, Valencia, despois viría o fío Berlín, Madrid, Sevilla, despois viría o fío Hamburgo, París, Santander, e por último Ámsterdam e Coruña. Outras das cousas que decides é que, analizado dun xeito científico todo este asunto, non son tan extravagantes os horarios españois, non? Iso, sí, bueno, eso hai xente que estuda moitísimo, José María Martín Olaya, profesor da Universidade de Sevilla, que antes mencionaba Uxía, pois ten un estudo bastante proliso. Hai uns gráficos, bueno, complicados de entender, no que efectivamente, bueno, a partir dunha serie de variables, chega a conclusión de que isto de que nós estamos tolos e que facemos as cousas ás horas máis raras do mundo non é exactamente así, non? Non exactamente así. Porque hai que facer esta conta que facía Uxía, en función da hora a que anoitece, ou a hora a que amanece, non? A Terra é redonda, polo tanto, a Terra inclínase cara ao Sol, e, polo tanto, a raya esta de Greenwich famosa non conta nese caso. Polo tanto, os nosos horarios, a xente máis ou menos vais adaptando ás condicións de Sol que ten. A xente non é parva, e a xente non regula o Sol polo boletín oficial do Estado. A xente marca o seu inicio de xornada polo punto de saída do Sol, que é o punto identificable, a saída do Sol. Por tanto, os nosos horarios vanse adaptando ás nosas condicións solares en todo o mundo, non en España só. Tamén, isto de que os nosos horarios tolos, que en Galicia se poñen o sol tardísimo, a unhas horas aberrantes. Pois mira, na Coruña, o día que máis tarde se pon o sol é as 22:17. En Ámsterdam, as 22:10. Teño aquí anotado. En París, as 10 da noite. Bruselas, as 10 da noite. Madrid, 21:49 horas. Ponse máis tarde en Ámsterdam que en Madrid.
Dicir, estou falando de Ámsterdam, estou falando da Haya, Sí, bueno, falo sí, de creo Rotterdam, que sí parece, sí, falo efectivamente. da Cerna, Bruselas, a De Cerna de todos Europa. estos, hai un dato que outro día comentábamos aquí, que hai unha localidade do Concello de Fisterra, Castro, que o 26 de xuño, ás 12 menos cuarto da noite, hai luz crepuscular. No, falso. Falso. A luz crepuscular é aquela luz que procede do Sol cando o Sol está 6 graus por debaixo do horizonte. Nese margen de 0 graus a 6 graus, aí é cando se define a luz crepuscular civil. Sí. Esa luz crepuscular civil, a nosa altura, máis ou menos, ven durando como 40 minutos máis ou menos. É dicir, que a sensación de luz, eu son da Costa da Morte, a mí non Por me van a eso, decir por isto, eso, por eso. Pois dura máis ou menos hasta 11 menos 10. Despois hai diferentes graus de crepúsculo. O crepúsculo é precisamente máis tardío en Ámsterdam que na Coruña. É dicir, en Ámsterdam, unha señora de Ámsterdam verá unha sensación de luz máis tarde incluso que unha señora de Fisterra. Porque o crepúsculo, esa zona do Sol que está a 6 graus por debaixo do horizonte, na parte norte xa empeza a entrar pola zona polar. Co cal, o crepúsculo é máis longo nas latitudes do norte de Europa que nas de abaixo. Por que esta discusión, entón? Jorge, tedes algunha teoría de por que, bueno, primeiro, o momento extravagante de Rajoy, podemos comentalo ou non, nun momento procesal extraño, tendo en conta o que está acontecendo políticamente, pero por que isto dos fusos horarios nos gusta tanto en España e asociado incluso, como decía, a política moitas veces? Por que crees que se está debatindo isto? A miña opinión, aquí entramos en outras sí. opinións. A miña opinión. Bueno, a xente, pues, considera que non ten unha vida boa, as condicións laborais son malas, entón busca un revulsivo, por favor, sea lo que sea, hagan algo, entón a ver se meneando a botella, rompe algo e cambia a miña vida. Bien, eso é a ansia da xente, non? Pero eu xa lles digo, iso non vai a cambiar nada. Segundo, os partidos políticos pois intentan subirse ao carro, porque isto cabe nun tuit, nun titular, non? Isto que dicía o presidente do Goberno en funcións, horarios hasta las 18 e uso de Portugal, pois eu digo ao señor presidente do Goberno en funciones, horarios hasta las 18 horas e uso de Portugal es exactamente lo mismo que horarios hasta las 19 horas con nuestro uso actual. Claro, efectivamente. Entonces, eso a xente ten que pensalo. Hasta as 18 horas co horario portugués é exactamente o mesmo que o horario hasta as 19 horas co noso fuso actual. Que pasa? Que se suben ao carro. Eu seguín de cerca a tendencia esta, empezou nunha asociación que era a Asociación para a Organización de los Horarios Españoles, empezou a dar murga, eu seguín xa desde o principio, e cando Ciudadanos lle comprou o discurso, xa me empecé a cagar Claro, pola pero pata que hai, insisto, se mezclan dúas cousas diferentes. Unha cousa é que nos queixemos de como se organizan os horarios laborais en España, esas 2 horas a mediodía en lugar de solventar ese trámite, bueno, como fan no resto do mundo, eso é unha cousa e o fuso horario é outra. Nun momento determinado confluíron as dúas cousas, pero non teñen que ver, non? Porque se vendeu fume como unha gran solución. Esta asociación empezou a vender iso como unha gran solución. Entón, claro, no momento que Ciudadanos lle comprou o discurso, xa me empecé a asustar. Cando xa o pato co PSOE xa apareceu, sei, mi madriña querida, Podemos igual, xa o último que faltaba, que era o PP, pois mira, eu contoche que o día anterior estaba na sede do PP de Vigo, dándolles unha charla, estaba Elena Muñoz, estaban os próceres do PP de Vigués, e todos me dicían que sí. E ao día seguinte, plumba, lavazada. Crees que se vai facer? Eu, lamentablemente, temome que sí. O grave será o que vai acontecer a partir dese momento. A xente vai a desplazar unha hora cara a noite, e o fuso cámbiase nun día co boi. Sí, claro, un día. O sea, simplemente con que non se cambie ahora un día, non? Claro, pero a readaptación dos horarios españois a ese novo fuso é o que vai a tardar anos, e por iso eu me opoño. A min daríame igual un fuso que outro. Pero que problemas pode haber nesa readaptación? O problema é que, cando se cambia o fuso, a xente vai empezar a cambiar, por exemplo, nos xornais van empezar a cambiar a hora de saída unha hora, despois o horario da piscina do neno, pois unha hora máis abaixo. Nos hospitais, pois unha hora máis abaixo. Empezaría a cambiar cada un. Os miles de horarios que hai, millóns de horarios que hai de empresas, comercios, non cambiarían todos ao unísono. Habería un despiporre que tardaría anos ou décadas, e por iso me opoño. Hai moitos precedentes de países occidentais que decidiran o cambio dun fuso horario así de repente últimamente, ou non? O Reino Unido, do ano 68 ao ano 71, cambiouse po fuso horario noso. É dicir, tanto que falan dos británicos, os británicos cambiáronse po noso fuso horario durante 3 anos. Pero eles fixeron a prueba e non lles funcionaba, porque o Reino Unido está moi arriba, está na esquina, pero sobre todo está moi arriba. Entón iso será demasiada distorsión, como se acaba de ver no gráfico que puxo Uxía, os británicos quedan... Entón non é moi normal que un país este xogando cos fusos horarios. Non, para min é un disparate... Bueno, lamento decir se alguén se ofende polo disparate, pero que realmente pensen. O tema non é cambiar o fuso, poñer un fuso ou outro, eso é un cambio do reloxo, o cambio de número non importa. O que importa é que a xente vai a tardar en adaptarse anos. Non todo o mundo vai a cambiar, vai retrasar o seu horario para atrás de golpe. As tiendas Zara empezará, pois, a ser a primeira, despois o puesto de chuches cambiará dentro de un mes, os organismos oficiales empezarán, o prime time, vía V, teria que empezar ás 21 horas.
Entón, como vía Sí, pero empezar... isto non se fai porque aparte non é obligatorio, quero dicir, cada un finalmente, as Cada un empresas, fará. claro, non Entón, claro, poden ser obligadas a facer isto. Cos que falo, digo, se houbera un consenso de global de todo o país para decir, señores, todos de repente cambiamos o horario para atrás tal. Claro. Todos os horarios, eu nada que dicir, me callo. Xa, pero non vai acontecer Eso isto. non vai acontecer. Bueno, queríamos aproveitar a presencia de Jorge Mira aquí porque a semana pasada, víamos un titular dunha persoa que ti coñeces moi ben, porque ven, con certa frecuencia a Galicia, e sempre o vemos acompañado por ti. Estamos falando de Stephen Hawking, ese proxecto que presentaba hai uns días, Starshot, que queremos comentar contigo, a ver si, hai que facerlle caso a isto, a Steve Hawking ou non. Está falando de algo que exactamente non é a súa especialidade. Imos coñecer un pouquiño, segundo contaba, a semana pasada, cando apareceu esta historia, Xavi Fonseca, que explicaba deste xeito que era isto de Starshot. De abril, cuando se cumplieron 55 años del primer viaje espacial a cargo de Yuri Gagarin, se ha presentado un ambicioso proyecto bautizado como Starshot, disparando a las estrellas para llegar a Alpha Centauri. Detrás de esta iniciativa están el multimillonario ruso Yuri Milner, que debe su nombre a Gagarin, Mark Zuckerberg, creador de Facebook, y a Stephen Hawking, el científico más famoso de la Tierra. El proyecto intenta llegar a Alpha Centauri con una sonda espacial, es decir, con una nave no tripulada por humanos. Sería una nave de bajísimo coste y sería una nave realmente pequeña. Estamos hablando del tamaño de una nave, del tamaño de prácticamente una tarjeta de teléfono móvil o una tarjeta de crédito, impulsada por velas solares. Se enviarían cientos de pequeñas sondas que, impulsadas con esta tecnología, podrían llegar a alcanzar una quinta parte de la velocidad de la luz y llegar a nuestra vecina estrella en tan solo un par de décadas. De la misma forma que una vela permite utilizar el viento para propulsar un barco, una vela en el espacio donde no hay ninguna sustancia podría utilizar otro tipo de técnica para propulsar también una nave espacial. En este caso, al no haber viento en el espacio, ya que no hay aire ni hay ningún otro tipo de sustancia, la sustancia sería utilizar un láser que, lanzados de la Tierra con gran potencia, serviría para empujar esa vela y acelerarla hasta una velocidad altísima que permitiera llegar a Alpha Centauri en apenas unos 20 años. Son pequeñas naves, llevan una vela para propulsarse y estaría atada a un pequeño circuito que permitiría comunicarse con la Tierra, sacar fotografías y mandar datos de lo que vaya encontrando durante el viaje. El presupuesto inicial es de unos 100 millones de dólares. Es cierto que se trata de una empresa complicada que seguramente llevará más años y dinero de lo previsto, pero la investigación espacial tiene un gran retorno tecnológico en la sociedad y además siempre hay que aplaudir cuando se invierte de una forma tan importante en la ciencia. Bueno, Breakthrough Starshot. Jorge. O Milner é un personaxe, este tipo un millonario que fixo cartos co petróleo nesta Yuri época. Milner, chamado así por Yuri Gagarin, como se decía. Están fixo cartos desta época post-caída tal. O home doulle pa aí, que lle gusta a física, e oiches, dá uns premios que te cagas, porque dá 3 millóns de euros a cada un que gaña, que é moito máis que o Nobel. Hawking foi un dos gañadores. Hawking ten estas ideas, el, Pero está Zuckerberg tamén. Sí, pero suman ao carro, cando se dan os premios, isto fanse en Hollywood, presenta Morgan Freeman e tal, isto, cuidado, isto a nivel... Isto é espectáculo. Isto a nivel espectáculo. Claro, Hawking, pois, sempre lle gustou esa cousa, de feito, a min invitou o seu cumpleanos, ali no Trinity College, pensei que seríamos 5.000, éramos 200, pero ali estaba o que fai de James Bond, o Daniel Craig, estaba o Richard Branson... Pero isto cando foi, Jorge? Isto foi cando cumpliu 70. Cando cumpliu 70. E estaba de salir os amigos. Bueno, tal, había tamén un grupo de científicos, e ali ves o que move Hawking. Hawking move artistas, move millonarios, e move científicos. Entón, estas ideas que lle gustan, non? Que non van a ser para mañán, isto vai a ser para futuras xeracións. Pero ten sentido que el propón. Filosóficamente sí, pero a nivel práctico un de electromagnetismo, que é o meu campo, non ten moito, porque claro, a idea desta vela solar é que a luz golpea, a luz peta. A luz na que é unha onda electromagnética ten capacidade de petar, de transmitir enerxía, non? Entón a vela, esa vela, digamos como se fose a vela dun barco, e coa luz petándolle acaba empuxando, o propio sol tamén empuxa para fora. Que pasa? Que esa capacidade de empuse vai decaendo a medida que talonsas. O tema da aceleración, discuto eu un pouco de que se efectiva. Despois, cando chega lá, o fío conector para a Terra, pois non sei como será a potencia do bicho, pero iso está moi lonxe. Alpha Centauri está moi lonxe, ainda que estea a 4 anos luz. Claro, pero explícame que é Alpha Centauri, porque estamos falando de unha estrela. É un sistema binario. Un sistema binario, o sea, que en teoría eles consideran que aí pode estar acontecendo algo interesante. No, porque está máis cerca. Porque está máis cerca. Só por eso, porque está máis cerca. Máis apañado para chegar. Máis apañado para chegar, pero está moi lonxe. Un ano luz son 10 millóns de kilómetros, o sea que isto é moitísimo. De feito, a xente de electromagnetismo que fala do programa SETI, estes que intentan detectar extraterrestres, a obxección que temos é que unha onda electromagnética, cando emites, vaise expandindo e, polo tanto, vai disipando a súa potencia. Entonces, canto máis longe vai, a potencia que che chega por receptor é menor.
Isto é un problema de detección, non? A anteniña. Entón eu aí, bueno, o que sí, a mellor poden encontrar o paquete. Se o paquete vai para lo recto, pois algún día acabará chegando. Aí feito hai un artigo que di que é máis posible contactar con extraterrestres ou que eles nos contacten a nós a través de que lle chegue un paquete en vez de por ondas electromagnéticas, porque a onda electromagnética acaba esvaecendo. O sea, que un paquete que dices que mandemos algo. O paquete chega. O paquete chega, algures seguro que chega. Unha onda electromagnética bótala ahora, pero a mellor dentro dun ano luz xa está tan tenue que xa non se confunde co propio ruido que hai de fondo do universo. Porque, Jorge, hai alguén aí fuera? Seguro, seguro. A pregunta é dobre. No espazo, as posibilidades de que exista son, vamos, seguramente ten que haber vida, o que pasa é que as distancias son tan grandes que a posibilidade de que coincidamos no espazo é moi pequena, pero ollo, tamén está o tempo. O universo leva 13.800 anos de vida. Nós vivimos agora nun momento moi particular da historia. Ao mellor hai 5.000 millóns de anos houve unha civilización avanzadísima que estivo aí super guai, e xa se extinguiu, e non sabemos que existe. Nós, ao mellor, extinguímonos dentro de 3.000 anos. Sí, que unha parvada. E dentro de 1.000 millóns de anos haberá en vía V unha persona como ti preguntándolle a un tío como a min. Pero, a ver, ti, isto xa, claro, unha especulación pura e dura, pero crees que seres humanos van ter a capacidade de contactar con outras formas de vida? Eu creo que non. Non. Atoparán a mellor algún bicho, non? En Marte, que aparece unha bacteria. Sí, bueno, claro, non digo señores verdes andando por Marte. Pero ahora, vida inteligente eu creo que é moi difícil por la distancia que hai, non? Vida inteligente é difícil, e vida non inteligente, vida? Si, eso seguro, xa incluso no propio sistema solar, eu estou seguro que a mellor no ano 2040, cando cheguen a Marte, bulan no chan, e ali aparece un bichejo destes. Esa combinación de auga... Sí, que favorece que unha bacteria se forme, eso para min é moi plausible. Ahora, que a vida inteligente contacte con nós, moi difícil. Sabe por qué? Ao mellor non é que coincidan no espacio, é que no tempo, ao mellor, acabaronse hai 1.000 millóns de anos, ao mellor veñen dentro de 1.000 millóns de anos. Entón, é a distancia espacial tan gigantesca e a distancia temporal tamén gigantesca. Pois, Jorge, mira, como sempre, un auténtico placer falar contigo. Encantado. Entendemos as cousas complicadas dunha forma clarísima. Con xente como a vosa Nada, encantados. Tendo en conta que ti és líder de opinión, bueno, sí, agradezco totalmente. moitísimo que digas estas cousas. De verdad, Jorge, dá gusto falar de ciencia contigo, dá gusto falar de ciencia en xeral, de coñecemento, así que seguro que teremos ocasión de volver a molestarte. Pois eu encantado. Un auténtico placer, Jorge. Grazas. Graciñas.